Boas tardes e moitas gracias por acompañarnos outro ano máis. Imos dar comezo ao acto de entrega do 10º Premio Xavier Prado Lameiro, organizado pola Coral de Ruada. Con esta cerimonia rematamos as xornadas Lembrades Nós, que cada ano organiza de Ruada e que tivo o seu primeiro acto o pasado día 30 cunha misa cantada na Igrexa dos Padres Franciscanos en memoria de todos os membros da chamada Xeración Nós, moitos deles ourensanos e relacionados dun xeito ou doutro coa Coral de Ruada. En primeiro lugar, imoslle ler un breve esbozo de Xavier Prado Lameiro para que lles permita coñecer a importancia que tivo este persoeiro como escritor e como dinamizador cultural no Ourense da primeira mitad do pasado século. Un dos obxectivos deste premio é, xustamente, recoñecer esta importancia e rescatar a figura de Xavier Prado dun insusto esquecemento. Xavier Prado Rodríguez Lameiro naceu en Ourense o 12 de setembro de 1874. Moi pronto quedou orfo de pai, facéndose cargo da súa tutela o seu padriño David García González. O titor era ecónomo da parroquia de San Pedro de Cudeiro, que o neno Xavier vivirá na Casa do Creo. Fai os estudos de ensinanza primaria e complementaria en Ourense e en 1891 ingresa como voluntario no exército onde acada o grau de sarxento antes da súa licenza en 1894. Por indicación do seu padriño, inicia os estudos de veterinaria en Santiago, rematando en 1900. O seu primeiro destino como veterinario foi Ribadavia. Ali casou e enviuvou 2 veces. Da primeira muller tuvo un fillo e 8 da segunda. Casaría aínda por terceira vez estando xa en Ourense, pero xa sin descendencia. Dos 9 fillos que tuvo, soamente chegarían a sobrevivilo 3: Fausto, Arturo e Margarita. En 1909 aproba en Madrid as oposicións a inspector provincial de hixiene pecuaria. Polo tanto, ten que abandonar o seu posto en Ribadavia e tomar posesión da praza de inspector recentemente aprobada en Ourense. En 1917, xunto con outros compañeiros das Irmandades da Fala, en Ourense resucita a publicación de Valentín Lamas Carvajal, o tío Marcos da Portela. O 5 de outubro de 1918, xunto con Xulio Prieto Nespereira, Virgilio Fernández González, Fabriciano Iglesias Abella e Cesario Eire Santalla forman o núcleo fundador do coro de Ruada, como se dicía entón. Dende ese intre convértese nun dos principais protagonistas de Ruada, sendo directivo en varias ocasións e presidente nos derradeiros anos da súa vida. Xavier Prado Lameiro finou en Ourense o 26 de decembro de 1942. As súas principais actividades culturais sempre estiveron moi vinculadas ao pobo. Así, a súa obra literaria, obra poética, teatro, sainetes, comedias, etc., tivo un enorme éxito popular. Como mostra disto, unha pequena recensión da revista Nós que reflicte a extraordinaria acollida das obras de Lameiro. Di así: onde queira que un agrupamento de afeizoados estea, queira facer algo de teatro galego, o primeiro que buscaba era de cote unha obra de Lameiro. Moitas destas obras foron declamadas e escenificadas pola Coral de Ruada, sendo especialmente celebradas a representación de Na Corredoira, Luís de Castro Mouro, O cego da Xestosa, A retirada de Napoleón, Esteviño, Albas Sinxelas. Outra das actividades foi a recuperación en 1917 dun xornal de grande arraigamento popular, o tío Marcos da Portela, que fora fundado polo gran poeta ourensán Valentín Lamas Carvajal. Igualmente, a fundación, en 1918, xunto con outros ilustres ourensáns da Coral da Ruada, coa que tantos éxitos acadou. Nos teatros de Galicia, por exemplo, o Apolo, o Principal, o Rosado de Ourense, o Rosalía de Castro da Coruña, o Teatro Jofre de Ferrol, García Barbón e Vigo, etc. E tamén de América, Avenida e Colón de Bos Aires, Solís de Montevideo, etc. Ateigadas de xente entusiasmada
coas cantigas e coas representacións da coral. Tamén participou na fundación da revista Nós. De feito, Xavier Prado figura como redactor xefe no seu primeiro número publicado en Ourense o 30 de outubro de 1920, o sea, fai 99 anos. E o pobo, que sabe recoñecer o labor dos voces generosos, deu continuas mostras do seu afecto e admiración por Xavier Prado Lameiro e a súa obra. Permítanme sinalar solamente dúas mostras deste afecto. A publicación en 1929 da obra literaria de Xavier Prado Lameiro en 4 tomos, custeada por suscripción popular. O monumento a Xavier Prado Lameiro, instalado inicialmente no campo de San Lázaro e actualmente nos Xardís do Posío, obra do arquitecto Antonio Alés Reilei, que contén o busto en bronce de Lameiro, realizado polo egrexo escultor cambadés Asoreiro, que foi custeado por suscripción popular a iniciativa da Coral de Ruada, que destinou a este fin a recadación de varias actuacións polas principais cidades de Galicia. Esta é a persoa que imos homenaxear hoxe cun premio que leva o seu nome. Un premio que queremos que sirva para recoñecer a dedicación desinteresada, como aquel ofreceu ao Ourense e a Galicia a prol da nosa cultura popular. A continuación, ofreceremos a representación dunhas das pezas máis celebradas de Xavier Prado Lameiro, O cego da Xestosa. Esta peza, extraída do libro Monifates, representouna nos primeiros anos da coral o gran Virxilio Fernández, no papel de cego, facendo o papel de Pascua Abelín Espiñedo, e máis tarde Conchita Jeremías. Máis recentemente rescatamos esta obra facendo o papel de cego o chorado Gerardo Gómez Chaparro e o de Pascua Patricia Blanco. Tamén imos ofrecerlle as agudas e as roubeiras reflexións en verso tituladas O falar e parola, do libro A carón do lume. Van ser representadas polo noso grupo de teatro que leva o nome do ilustre escritor Prado Lameiro, dirixido por César Francisco González Fernández. Un forte aplauso para ele. Dios te pague, miña filla, Dios te dé, miña santa, a salud que ti mereces polo moi ben que me tratas. Se non te atoupo a tempo, que fora de min, rapaza. As estoras ya corrente, de seguro me levaba. E do cego da Xestosa, ninguén máis soupera. Vaya, pois xa o que estuvo que ser foi, como se non fora nada, desenrugue esa cara e mire onde quere ir, que outro levo onde faga falta. Eu, como ir, quixera ir para a miña casa, pero estouche moi lonxe dela, máis de 2 leguas e cadra. E o demo do escaraiote, que hasta agora me guiaba, escapoume esta mañá con 3 pesetas en prata. Dios permita que as gaste toda en botico, raya. Ladrón, deixar así este home. Non se aflixa, caráspeta. Malo será que non tope outro que con vosté vaya. Non, máis rapaces non quero. Subera unha rapaza que quixera vir comigo, dáballe unha boa soldada. E había estimar de veras, de roupa boa arreala. E de hoxe a mañá
Cando eu pecho os ollos, por desgracia, 4 leiras boas que teño, unha casiña tellada e algún gandiño de medias. Solamente para elas iría sempre e cando resultara para min boa compañeira. E ela, para ter tal ganancia, a que se obriga? Pouca cousa, quasi nada. Guiarme polos camiños, procurar pousada por dous, vender a copras tendo tino de non coller moeda falsa, repinicar a pandeira, zapatear algunha cantiga, lavar a nosa roupiña e, se compre, remendala. Mire, pois si eu servira, marchar con vosté marchar. Como servir, coido que servía. Ora, ven ali. Como te chamas? Pascua, E cantos anos tes? fago 20 pasegada. E tes pais? Non, que morreron. Entón, con quen vives, chacha? Estou sirvindo. E a quen? O fillo do Pameladra, E que tempo fai? 2 anos. E tes mozo? Bo, nin gana. Ora, ven ali. Como eu non vexo quasi que nada, harme deixar que te apalpe para ver como estás de fachada. E ter a cara grosiña. E eres gandeira, mala rabia. Inda non és das mal postas. E non tes as mãos moi bravas. Ademais, tes unha cousa pro cego moi estimada. E é como vou vendo que a semilla está a ser moi mansa. Vaites, que demoro. Quen che iba a dicir Pascua? Bueno, o dito, dito. E non volvo atrás a palabra. Se te queres vir comigo, eu levo-te de boa gana. Mas o malo é que eu non sei como serán as súas cántigas. Non te apures. Sabes ler? Sei, Entonces, agarda. Toma estas copras e ti sigue tras min según eu vaya. Con un pequeno ensayo quedas un elmiño con a malva. Virgen Santa del Carmelo, de ti gracias abogada, préstame tu luz divina y dame tu santa gracia para relatar el crimen mayor de gente cristiana. Dios desde que al mundo vino el hijo de tus entrañas. En la ciudad de Catoira, a la beira mar pousada, habitaba un caballero con su mujer y su hermana. Con él vivían 6 hijos, un criado, 2 criadas. De todo el pueblo querido por su muy buena crianza. Tenía el tal caballero llamado don Luis Tegada, zona en el país de Ceres, hombre rico por su casa. El día 4 de octubre, a las 2 de la mañana,
Cinco feroces bandidos en la edificio asaltaban, penetran en la vivienda, cogen a la gente en cama, y el que más entero queda es una pobreza. Las criadas danse conta e por defender a su ama acoden con canivetes, advertos las manos armadas. Mas según se aproxima, reciben las llargas dos tremendos garapaldos, luego 6 puñaladas, y tan grandes son las feridas que las dejan como ranas, espateladas derriba de un charco de sangre basta. No abundan los forajidos, esta cobarde hazaña, y meterse en las alcobas ya, niños y niños ramas. Llegan a las criaturas de tal sitio acribillada, el que más entero queda es una pobre desgracia. Acode el buen caballero al berrar la miudanza, y 3 de los bandoleros lo cogen por la solapa, y después de sacudirlo como que le lava una sábana, contra las losas del piso le dan unas cabezadas, y al instante botan fuera toda la masa estefánica. Mas ir que es hombre valiente, ni por esas da las cascas, echándose a los ladrones lo mismo que un can de rabia, con coces, puñetazos, mordaderas calcadas, consigue chimpar a 2 de ellos y le masca las entrañas. Entonces el otro bandido, que la loita presenciara, le da un tango tan tremendo como una novena vaga, que los estanquinos todos le botan fuera del arca, y ribadiles un tango aquí sanguinario baila. Don Luis le llama una cosa que es una fea palabra. Da 2 voltas, chos con ovo, pernecia un poco y acaba. Solo quedan 2 mujeres escondidas en la casa, mientras aquellas fieras no las apañen por banda. Y aquí termina, señores, la primera parte exalta de este sangriento crimen que acautela consternada. En la segunda parte, señores, verán en cómo a don Luis Tegada le tiran a su señora de una ventana para afuera y lleva la gran zaupada. Por fin los ladrones toman a la maya su puñada y un grosso pano en la boca pa' que no deje de atar. Ponen las entrañas de bar y comienzan a azotarla, dejando el cuerpo lo mismo como una media raya. Entonces la pobre viuda, con el pánico se cabra, escapóse de un salario, cosa que a ninguén extraña, y una de aquellas panteras, sin miramientos ni nada, cogiéndola por los glúteos, tíranla por la ventana, y en las rosas del camino se esmendrella la coitada. Pero ella
ella que era muy lista, al darse cuenta de inmediato que la iban a descubrir, todo cuanto ocultos estaba, faguéndole a los ladrones un fino corte de manga, abrió la boca, expiró y a Dios le entregó su alma. En esto en la puerta síntese, golpes como de quien llama, y al instante los civiles se personan en la estancia, trincan a los criminales y a los dormeses se alza el patíbulo en el que al cabo su terrible crimen paga. Uno de ellos al morrer arrepentido exclamaba: se non me pesa lo feito que unha centella me parta. Padres que tenéis familia, inda que non sean de casa, educai a vuestros hijos en la religión cristiana y procuráis que ellos gocen siempre compañía honrada, si no queréis que se atopen envueltos en una causa, encima de un patíbulo con la noz esmendrellada. Eres como un allo de lista e cantas como unha flauta. Imos ganar máis caderas que gotas ten o mar de auga. Bueno, vamos entón a San Martiño das Raxas, que é unha festa que fende, e un viño que mismo palma. Bueno, deixame agarrarme ben. E ti, Tentino, non callas. Ollo que se caes pascuiña, veremos quen nos levanta. Que mal se nos ven en riba, que nova falcatruada nos preparan pa nós en toda a terra de España. Eu xa me fiaba dela e procurei adivinhala. Onde dos pobres labregos solamente se acordaba. Xueces, recaudadores e foreiros, xente mansa que das portas non saía para que tuveran compañía. Hoxe, en cantos boletís me levo botado a cara, sempre atopo que de bo longo e tendido se fala.
E que falar, meus amigos, nin que fóramos rapazas. Os diputados nas Cortes piden política agraria e dicen que o ben do país está no rabo da Isaac. Se o tuveran entre as uñas solamente unha semana. Os que escriben nos papéis parece que teñen a alma veciñada na aldea, tomando aires da montaña, e tocan a inspiración nunha leira de patacas. Os que xa foron caciques e nos fixeron a Pascua, e por razóns que eu ignoro perderon aquela manta, falan pestes dos que son comeres dunha camada. Os cregos que solamente dos evangelios falaban ocúpanse de eleccións, de metingues e de falas. Somellan lobos dos corpos máis que pastores das aves. Mentras tanto os parlanchins gobernan a miña casa e me dan consellos que les seguro que nunca seguirán se cadran. Non vos tiven mor cosecha, nin nesa paraleida. O que eu precisaba agora mandarse quen nos mandara era traballar nos meus eidos, coller máis patatas e máis centeo, traballar algo menos, comer e beber, rabia. E eso non mo diron ninda, nin de darmo, levan traza. Cantos me din que son eu, mesmamente o rei de España, con parolas, meus amigos, non medra o millo nas pallas. Procurar ter algún fruto para poder sementar, achalo, regalo, entrecollelo e por último levalo. Se os zorros, as ratas e as pedras algo de ir ainda deixar. Traballamos día a día para procurar a colleita. Os políticos, en cambio, xa nacen con ela feita. Unos días de campaña e 4 anos de siesta. Moitas verbas complacentes, moito futuro probado. Falan durante a campaña para comeren todos do magro. E despois, se queda pan, xa vos é un milagre. Eu, como son un labrego que descorre con cachaza, cando algún me despreciou e de súbito me alaba, pondo o brazo esquerdo teso, co outra man, bato na mastura. Moitas grazas a todos os membros do grupo de teatro da Corral de Ruada, Xavier Prado Lameiro, e igualmente ao seu director, César Francisco González Fernández. A continuación, imos recibir os membros da Asociación Cultural Cántigas e Flores,
o grupo lucense gañador do 10º premio Xavier Prado Lameiro, que nos vai ofrecer unha breve mostra do seu bo facer, que o acreditan como un dos grandes referentes do folclore galego. Recibámonos con un forte aplauso.
continuación, dona Ana María Herrero Prieto, miembro do jurado desta 10ª edición do Premio Xavier Prado Lameiro, dará lectura ao acordo sobre a concesión do premio. Boas tardes. No día de hoxe reuniuse o xurado nomeado pola Coral de Ruada para estudar as candidaturas á 10ª edición do Premio Xavier Prado Lameiro, co que se pretende, segundo contemplan as súas bases, premiar de xeito simbólico o labor desinteresado daquelas persoas ou colectivos que destaquen polo seu compromiso coa cultura de Galicia, de expresión en idioma galego e de carácter popular, fundamentalmente no eido do folclore e, máis concretamente, na música popular e polifónica galegas. O xurado estivo formado por presidente, don Samuel Lago Fernández, presidente da Coral de Ruada, exinspector de ensino medio e catedrático de Historia. Secretaria, doña Fátima María Malingre Grande, secretaria xeral da Coral de Ruada con voz pero sen voto. Vogais, don Xoán Antón Vázquez Casas, director da Coral de Ruada e profesor de Fundamentos de Composición do Conservatorio de Música de Ourense. Don Álvaro Iglesias Montes, subdirector da Coral de Ruada, director da Coral Polifónica do Grupo Coren e ex-profesor de música. Don Gonzalo Abelairas Lemos, coordinador da Escola de Música Tradicional Virxilio Fernández da Coral de Ruada, titulado profesional de música na especialidade de gaita galega, membro da Asociación Ourensá de Folclore Tradicional. Doña Ana María Herrero Prieto, vogal da Xunta de Goberno de Coral de Ruada. O xurado acordou por unanimidade conceder o Premio Xavier Prado Lameiro, organizado pola Coral de Ruada de Ourense, a Asociación Cultural Cántigas e Flores de Lugo, polo traballo que ao longo de máis de 70 anos leva realizado no campo da investigación, conservación e divulgación do noso folclore tradicional, non só a través da música, senón tamén por medio de todas as demais manifestacións etnográficas que o acompañan, como son os grupos de baile, os grupos instrumentais, os trases, as escolas, a animación sociocultural, organización de eventos culturais, etc. Cántigas e Flores é, por outra parte, a agrupación continuadora das históricas agrupacións Cántigas e Aturuxos e Flores e Silveiras, coas que de Ruada compartiu escenario e actividades en diversas ocasións, como nas homenaxes a Perfecto Feijóo en Pontevedra no ano 1919 ou a José Martínez Ruiz Azorín en Vigo no ano 1930, no primeiro caso, e a homenaxe a Curros Enríquez en A Coruña en 1932 no segundo. Entendemos que por todo indicado, Cántigas e Flores reúne méritos dabondo para que se lle conceda este premio na súa 10ª edición, correspondente ao ano 2019, en Ourense a 18 de outubro de 2019. O presidente do xurado e da Coral de Ruada, don Samuel Lago Fernández, fará entrega ao presidente da Asociación Cultural Cántigas e Flores, don Eduardo Risco Bóveda, do correspondente diploma. Unha figura de Manuel García de Uciños, co busto de Prado Lameiro, e as obras completas do autor na edición facsimilar que publicou a Coral de Ruada.
quería decir unhas pequenas palabras, xa que hoxe é un día moi especial para nós, xa por moitos motivos, a mí personalmente tamén. O primeiro que quero facer é dar as gracias á Coral de Ruada e ao xurado do 10º Premio Xavier Prado Lameiro pola concesión deste galardón e pola participación neste evento nun marco tan precioso como é o Teatro Principal de Ourense. É unha grande honra recibir o premio de mans dunha das máis sobranceiras e senlleiras agrupacións da cultura galega, que compartiu o escenario, como se acaban de comentar, con os predecesores de nós, que foron Cántigas e Truruxos e Flores e Silveiras, que formaron no 1948 a agrupación Cántigas e Flores de Lugo. Dende ese ano nos vimos a traballar no estudio e difusión da cultura tradicional galega, principalmente nos ámbitos da música e do baile tradicionais, desde unha perspectiva responsable co mantemento da herdanza transmitida polos nosos devanceiros, coa obriga de manter intacto o carácter tradicional da nosa música, os cantos e os bailes tamén. E sin esquecer a necesidade de amosar a cultura que é propia, elevala fora das nosas fronteiras, tendo levado o nome de Lugo e de Galicia, onde haxe sempre un galego con lembranzas e nostalgia da súa casa, da casa dos seus pais, dos seus avós, que é equivalente a decir que por medio mundo, vamos, que prácticamente en todas partes hai. Desto ocúpase as nosas formacións de baile, a banda de gaitas e percusión, os grupos de gaitas, a murga, que ten tocado hoxe aquí, os grupos de baile, o coro galego que rescatamos hai uns 10 anos, 11 anos, non sei exactamente a data, e que está progresivamente acadando a relevancia que tivo nos principios dos albores na primeira etapa, nos principios do século XX. A calidade e disponibilidade destes corpos reforzouse ao pasar dun xeito de traballo centralizado e monolítico que se viña facendo na nosa asociación ao traballo en grupo da xunta directiva e cedendo o protagonismo aos directores de música, de baile, de canto, todos eles dirixidos con estreita supervisión polo director artístico, fixo posible que houbera un novo renacer desta asociación dende o ano 2000, máis ou menos. Ademais das tarefas de difusión, e dado que é fundamental o poder transmitir aos máis novos todos os coñecementos e experiencia da nosa asociación, acumulados durante estes 70 anos, mantemos en funcionamento as escolas de gaita, de percusión, de canto, de acordeón, linguaxe musical, etcétera, que ocupan entre 200 e 250 alumnos cada ano. Estas labores de formación reforzanse co curso de Semana Santa que impartimos con carácter estatal, aínda que ás veces ven xente tamén do estranxeiro, que facemos durante a Semana Santa para en torno a uns 100, 120 alumnos cada ano, pola que pasan profesores coa calidade de Anxo Pintos, Pepe Bamonde, Bruno Villamor, Andrés Bellón, Francisco Estevez, Chuco, Uxía Pedreira, Iván Costa, Olga Kirk, etc. Un longo etcétera, onde se seleccionan os mellores profesores que poden impartir estas clases. Tamén probamos novos formatos para difusión da nosa cultura, como este ano celebramos por segunda vez consecutiva a Feira do Corazoito. É unha nova experiencia na que Cántigas e Flores toma por dereito a Praza Maior de Lugo e durante unha fin de semana, 2 días, instálanse postos de artesáns, instálanse unha caseta do polvo, pregando tamén o quiosco da música da cidade. A asociación está continuamente esos 2 días facendo actuacións de seguido, tanto dos grupos de baile, impártense tamén clases e cursos gratuitos a xente que quera asistir nese momento. Bueno, parece ser que está dando o resultado. Hai moitas outras tarefas que calquera asociación
como a Coral de Ruada, con outros compañeiros pois que sempre se desenvolven. Me gustaríame salientar tamén a dificultade de manter funcionando este tipo de asociacións onde hai moitos actos que a veces se colabora co soporte, coa financiación de entidades públicas como ser o Concello de Lugo, a Diputación, alguna ocasión a Xunta de Galicia, pero moitas outras veces a financiación corre a cargo do propio grupo ou realízase sin financiación alguna aproveitando pois, a solidaridade dos propios socios e dos traballadores da entidade. E para rematar, quixera salientar únicamente o importante que para nós, especialmente para min, como ourensán, en la que penso que a estas alturas xa non sei se serei máis lugués pola cantidad de anos que levo vivindo ali, e polo vencellamento especial que sempre tiven eu, a miña familia, o meu avó en concreto, con esta sociedade que hoxe está a entregarnos o premio. Nada máis e moitísimas gracias. Nosos parabéns a todos os membros da Asociación Cultural Cántigas e Flores de Lugo por este merecidísimo premio. Lembrámoslle que a saída pode mercar o último CD DVD de Ruada entre Amigos coas colaboracións de Luarna Lubre, Cristina Pato, Milladoiro, Gómez Mouro, Brañas Folk, etc. E tamén a edición facsímil das obras completas de Xavier Prado Lameiro, así como camisetas e varios obxectos relacionados co noso centenario. Remataremos o acto con varias actuacións musicais. En primeiro lugar, o grupo instrumental de Coral de Ruada interpretará a peza Vida Gallega. A propia coral porá o punto final interpretando a cantiga a la Lave Bande, pechando o acto, como se é costumbre nesta cerimonia, coa interpretación de Ourense ao lonxe, de Manuel de Dios. Se fixan nas fotografías que se proxectarán durante a actuación de Coral de Ruada, poderán observar que en todas elas aparece Xavier Prado Lameiro. Moitas gracias pola súa asistencia e até a próxima edición do Premio Xavier Prado Lameiro. Con todos vostedes, a Coral de Ruada.
Antes de rematar o Lourenço Alonso en amor de Dios, Coral de Ruada quere llegar un pouco como sorpresa un homaxe a unha persona moi querida para Coral de Ruada. Señor vicepresidente da Diputación, señor representante do Concello da Democracia Orensana e Ciudadanos, representantes tamén do PSOE, boas noites a todos e gracias por asistir. Isto que vamos facer agora é unha sorpresa, ainda que miña amiga Belén, por a vista, dime que non quería dos sorpresas a ela, que esta sí vai ser unha sorpresa. A Coral de Ruada, que como saben, naceu fai 101 anos, o día 5 de outubro. Tuvo moita sorte, sobre todo cos fundadores. Pero sobre todo os fundadores, un deles, que foi Xavier Prado Rodríguez Laneiro. Para ele a Coral foi algo exquisito, foi algo extraordinario. Era unha simbiosis. Ele escribía a Coral, pero a Coral tuvo moita sorte con ele, porque non hubo ninguna coral, incluso as máis antigas como Tosos e Flores e como Cantegas da Terra, que tuveron un dramaturgo como tuvo a Coral de Ruada. A Coral de Ruada, como dixo Laura Tato, a catedrática de teatro da Coruña, tuvo a sorte e era unha da máis potente nese momento. Ela levou o teatro, ela levou as danzas, ela levou todo por o camiño tanto de Galicia como por América, como por toda España. Pois estamos a tratar de revivir toda vez isto. O teatro está nacendo outra vez, temos un grupo de gaitas, estamos intentando revivir e manter a Coral. A Coral, como dicen algúns políticos, a Coral de Ruada é Ourense. Nós hoxe queremos darlle un agradecemento a unha persona que sempre está ao lado da Coral, calada, nunca di nada, pero axúdanos todo o que pode. É o continuador de Xavier Prado Laneiro. E este é o neto e o bisneto de Prado Laneiro. Javier, queremos te obsequiar a ti e a tua filla, Belén, con un regalo na Coral de Ruada, feito por Luciños, o gran noso tamén. Por favor.
luceiro, guarda polos camiños, percorren o mundo enteiro. Bailaches, non bailaches, bailei, si señor, dime con que bailaches, bailei con meu amor. Camiños que me levan lonxe pra Gañalopa, trisura de noite sin lúa na lúa vaga, galegos que se nebran no perequenas terras, relembran a música dun bello refrán. Cando o niño chega ao Ourense, Villa Monte moi baixiño. Se non fora por Ourense, non sería Río Miño. Bailaches, non bailaches, bailei, si señor, dime con quen bailaches, bailei con meu amor. Galicia ten unha porta, a cociña do Agreste. Galicia ten unha porta, a cociña do Agreste. Los camiños que dan de la pasan todos por Ourense. Los camiños que dan de la pasan todos por Ourense. De Ourense son alí deixei nas urnas ollos de infancia, no Santo Cristo a devoción, na ponte o meu corazón. De Ourense son alí deixei nas urnas ollos de infancia, no Santo Cristo a devoción, na ponte o meu corazón. O Santo Cristo e a ponte, e a luz das Pascuas que dura. O Santo Cristo e a ponte, e a luz das Pascuas que dura. Unas esposas de Ourense que me levan a amargura. Son las esposas de Ourense que me levan a amargura. De Ourense son alí deixei nas urnas ollos de infancia, no Santo Cristo a devoción, na ponte o meu corazón. De Ourense son alí deixei nas urnas ollos de infancia, no Santo Cristo a devoción, na ponte o meu corazón. Cando o niño chega ao Ourense, o bailar con